é tempo de castañas, é tempo de caída da folla, é tempo de frío... De cabazas. De cabazas, sí, sí, sí. É tempo de... De Samaín. E entón, sabes que normalmente procuramos presentar novidades, non? Pero neste caso parécenos que este libro, inda que non é unha novidade, sempre interesante, porque hai moi pouquiño sobre este tema, sobre o que é o Samaín. E entón, para nenos, este o noso Samaín, no que se lles conta un pouco de onde provén esta festa. As súas orixes son celtas, entón, pois, bueno, vai explicando que os povos celtas, coa chegada desta noite, celebraban unha festa, porque remataban o que era o final... celebraban o que era o final da colleita, e as noites xa comezaban a ser moito máis longas, os días máis curtos, entón, que querían, celebraban o ano celta, entón daban ya benvida o novo ano celta, e neste libriño pois, vanlle explicando todas esas cousas, e explica tamén, pois as... a ver, en cada sitio celébrase dun xeito diferente. Que ven sendo o mismo, pero pois nun sitio, chamanse calacús, noutro sitio chamanse bonecas, todos estes farois que se facían nas cabazas decoradas e todo eso. Na zona de Ceira chamanlle caliberas, cada sitio ten o seu. E bueno, contalle algunha das tradicións desa época, así que pareceme interesante para que coñezamos. Xa te digo que eu, incluso eu, coñecín algunha tradición sabía, grazas a ler este libriño, a pesar de ser infantil. As ilustracións son preciosas, Nuria Valdeón. De Nuria Valdeón. Para nenos de todas as idades, é o que diste, hasta para nenos grandes, porque sempre podemos, nun conto tan bonito como este, coñecer máis cousas, non? Cousas que descoñecíamos do Samaín. Moi completo, moi bonito, e sobre todo para todas as idades.